digo que fueron as portadas do medo dos medios totémicos. Non teñan claves, é dicir, ou non os xornalistas, non sei se os xornalistas, non sei se todos os xornalistas que traballan aí, sino os medios, esas empresas de comunicación non teñan claves, isto era descoñecido. Non estaba Méndez y Toxo na pancarta en Madrid dicindo que a reforma laboral moi mal. Non tiña absolutamente nada que ver, era algo descoñecido, como no seu momento nunca máis, tamén. E por eso no seu momento nunca máis, incluso algún dos medios totémicos do país, durante uns días, até que chegou Mariano e mandou a parar, ou até que chegou a Xunta a decir, ui, que resulta que temos que renovar o contrato do DOGA, a ver que facemos. Até ese momento hubo unha temporada que se abordou un fenómeno absolutamente novo, noutra clave, non na clave do medo, pero creo que as marchas da dignidade en xeral, nos medios considerados máis de centro-esquerda, e por suposto, nos medios de Maruenda e compañía, se foron as portadas do medo. Hai que ven esta xente a cuestionar cousas como a sagrada transición. E efectivamente, ante iso, pois, decíase nas portadas que veñía aquí unha xente piollosa e maloliente a cuestionar el orden establecido. Eu creo que foi as portadas do medo, sin ninguna dúbida.